Bueno, seguiremos moi atentos a estes lumes que temos polo país. E os que nacemos e vivimos nas aldeas sabémolo ben, hai uns anos estaban cheas de xente, de vida, de movimento, pero atención a este dato, porque fixadevos neste dato que temos neste mapa de Galicia, porque a día de hoxe, no 2023, máis de 1000 galegos viven en aldeas que están completamente sós, non teñen ningún familiar vivindo con eles, pero que tampouco teñen ningún veciño ao redor, a pesar de que haxa casas que xa están completamente pechadas. Se vamos por provincias, vemos que o caso de Lugo chama moitísima a atención. Hai 560 persoas que viven completamente sós nas súas aldeas, a pesar de que xa haxa máis casas. De feito, a provincia de Lugo é a provincia de España que máis casos ten deste tipo. E a segunda provincia de España que ten máis casos é a Coruña, con 353 persoas que viven completamente soas. Despois en Ourense e Pontevedra xa os datos, aínda que son altos, 110 en Ourense e 50 en Pontevedra, non teñen nada que ver. Falamos de xente, como dicimos, que viven soas en aldeas, a pesar de que hai casas ao redor que están completamente pechadas. Pois o que queremos agora é situar no mapa algunha desas aldeas e poñerlle cara e nome a algunha desas persoas. Imos coñecer en Arzúa a Dulce. Ela é unha muller que ten tanta enerxía e tan bo humor que o vivo retrato é a proba absoluta de que nada ten que ver a súa idade coa felicidade. Ela vive soa, sí, pero moi feliz. En Galicia hai unha morea de núcleos de poboación nos que vive unha soa persoa. Isto pode soar a tristura, a soidade, pero non é o que pensa Dulce, a única veciña da Porfía no concello de Arzúa que vive soa, pero moi feliz. Dulce, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien. ¿Cómo está? Moi ben. Moi ben. Este tempo Con este favorecida. tempo ben, está refrescou, está puxendo a chaqueta. Por eso que está moito mellor. Mira, imos á compra. Sí. Veña, pa diante que xa temos aí o taxi. Compañeira, a Porfía quedouche sin veciños. Eu supoño que unha das únicas cousas, por decir negativas, será que non pasa o autobús por aquí. Non, viña cando era dos nenos para o colégio, pero agora nada. Con vostede ten que chamar a Moisés para ir facer a compra. Claro, o Moisés é o outro que haxa, se non está Moisés. Bueno, a min dixeronme que ten moi boa relación con Moisés. É boa xente. É moi boa persona. Bueno, outra das cousas de inconveniente que terá, supoño, Dulce, vivir soa nunha parroquia, nunha aldea, será que a carretera tampouco está en demasiado bo estado e que a veces pasan estas cousas. Claro, isto pasa facilmente. Como leva vostede isto de non ter accesibilidade de todas as cousas aquí ao seu carón? Bueno, pois desplázome un día con un, outro día con outro. Cando está Moisés, pois Moisés, que estou contenta dele. Sinte vostede que ao mellor nese tema está un pouco abandonada? Sí, sí. En autobuses, sí. As aldeas é unha pena que as deixen ir a morrer. Eu creo, Dulce, que mentres vostede estea aquí, a aldea de Porfía nunca vai morrer. De momento non, en canto poida. Dulce, compañeira, pequeno imprevisto, non podemos ir á compra, pero a vida no rural sigue e hai que dar de comer a estes animales. Hombre, pois senón non viven. Isto parece un zoológico. Isto teño de varias clases. Pavos, Pavos? galiñas piñedoras, E vexo unha cabuxa por ali adiante. Como se chama aquela cabuxa? blanquita. Dulce, que lle distía a toda esa xente que ao mellor pensa que vivir só no rural, na aldea, que é sinónimo de tristeza? Bueno, según se colla a cousa. Tendo animales non tes tempo de te aburrir. A que anos máis ou menos recorda vostede empezar aquí a traballar? 14, 15, xa empecé a ir ás mallas, sejar no trigo, erva, de todo. Fala vostede con moito orgullo do campo, e iso é moi bonito. Sí, sí, a verdad, porque pasei por todas. Hubo momentos complicados Sí, tamén. o peor que fixen, non quitar o carné. Arrepíntese. Agora sí, porque cando quixen quitar, pois non puiden. Mire, eu fagolle un reto. Si ven a televisión de Galicia con vostede, vamos a sacar o carné? De momento, digo que non. De momento. Pero ainda queda media hora para que eu marche de aquí. A ver, indo ao cabilo.